Seguindo nesta fase descriptiva, hai uns sectores moi concretos os que quere atacar, non? Hai aspectos especialmente delicados, non? Na miña opinión, non, por iso digo que o TIP, o que está de fondo do TIP, dado que esta é a parte máis importante, que é o aspecto regulador, non? E as regulacións é no que se traduce a intervención do Estado. A intervención do Estado maniféstase en regulacións. E as regulacións e a intervención do Estado son algo consustancial ao que se chama modelo social e económico europeo. Por iso digo que o que vai a ir no fondo ou está no trasfondo do TIP é este asunto, non? Europa está moito máis regulada, non? que Estados Unidos e, na miña opinión, amosa fallos de regulación moi importantes que lastran no fondo a prosperidade europea. E bueno, esta é o cabalo de batalla. Europa, eu creo que ten que asumir que moitos das súas regulacións son auténticos fallos e chegar a un acordo para armonizar as regulacións cos Estados Unidos. Eu traía algúns exemplos, non? de regulacións, non? Que son polémicas e que algunhas delas, na miña opinión, pois son auténticos fallos de regulación. Estánse comercializando cada ano novos produtos transgénicos. As últimas innovacións proveñen de Bangladesh. É dicir, o resto do mundo está adoptando estas novas tecnologías. E o dos transgénicos é unha mostra do que chamo fallo de regulación. O principio de precaución que guía a este tipo de regulacións, o que acaban por producir é que Europa non adopte novas tecnologías, que as empresas europeas non adopten novas tecnologías que se están producindo por o mundo ali. E isto lastra, isto é un problema para Europa, sobre que os transxénicos non representan ningún problema de seguridade a día de hoxe. Despois de 30 a 40 anos non se coñece un só caso relacionado con un produto transxénico de seguridade, ni un só. Pola contra, pois en Europa hai uns anos tuvemos o caso das vacas torras, non? E estos non eran transxénicos, non? Que máis temas conflictivos? As denominacións de orixe. Precisamente unha das críticas máis recurrentes é sobre este tema, non? Que a Unión Europea durante moitos anos ten salvaguardado determinadas cuestións, como por exemplo denominacións de orixe, indicacións xeográficas protegidas. Estados Unidos presiona para que se igualen por abaixo. Claro, vamos a ver. As denominacións de orixe. As denominacións de orixe que son... un estadounidense non o pode entender. Non o pode entender, non? Porque é que unha denominación de orixe é unha agrupación, non? Unha agrupación de produtores, non? Que se xuntan, se coordinan, fixan calidades, comparten a distribución,
fixan prezos, non? Para alguén afeito a mercados competitivos, isto pois é impensable. Para nós mesmos, nós non creo que aceptásemos comportamento semellante entre produtores en noutros ámbitos, non? En moitos outros ámbitos, non? E entón, claro, as denominacións de orixe creo que basicamente o que son é unha forma de novo apoiar ao sector agrícola primario, o sector primario europeo, non? Concedéndolle ventaxas, non? Ou privilexios no sentido de que vamos a permitir que fagades cousas que noutros sectores non toleraríamos que os bancos fixaran prezos de forma, coordinaran públicamente, polo menos, non? E fixaran os prezos das nosas hipotecas e a calidade dos produtos financieros que nos ofrecen. Non o toleraríamos nese sector e en outros moitos, non? Bueno, e garantizar tamén unha calidade mínima e unhas fórmulas tradicionais tamén de elaboración de determinados produtos, fundamentalmente do sector agrícola, sí, evidentemente. Sí, pero eso eu creo que é unha forma de construir un discurso para favorecelos, non? É dicir, non vexo por que un mercado competitivo onde en California podan facer queixo estilo Arzúa. Obviamente non van poder decir que é de Arzúa, porque non está feito en Arzúa, pero si poden pretender facer queixo estilo Arzúa, non? E que compitamos e que os produtores compitan, vai a facer que a calidade do produto sexa pior. De logo, se os de California queren facer e vender queixo estilo Arzúa, terán que facer mellor que os galegos, senón, pois... Home, nunca será igual, seguro. Seguro. Bueno, de todas formas, nese ámbito creo que sí que hai, o que hai é albariño plantado en California, sí. Sí, non poderán decir que é Rías Baixas, ¿no? Pero de logo poderán decir que é albariño. O Tribunal de Arbitraxe, ¿no? Que permitiría ás empresas presentar cuestións frente aos estados e os xuíces serían do ámbito privado. Así é agora, non? Vamos a ver isto, non? Vale, cal é o problema? Cal é o problema con cos tribunales, ou por que existen estos tribunales de arbitraxe especiales, non? O problema se trata de que as empresas, non, se busca salvagardar os dereitos de propiedade privada ao final de empresas que están expostas ao arbitrio ou a decisións arbitrarias de gobernos, non? Hai un montón de evidencia de que os gobernos tenden a ser máis expropiadores coas empresas estranxeiras que coas empresas locais, non? Hai tanto tempo Argentina expropiou a unha empresa española importante e non hai defensa posible, non? Si tú fas un investimento directo, non? O investimento directo estranxeiro, isto está pensado para o investimento directo estranxeiro, non? Si as empresas, o investimento directo estranxeiro, cando unha empresa estranxeira monta unha planta, non é que invista merque accións que tamén, non? Pero non é un fluxo financiero exclusivamente, non? O investimento directo é cando unha empresa monta unha planta, unha empresa estranxeira monta unha planta en Europa, unha empresa estadounidense monta unha planta en Europa ou unha europea nos Estados Unidos. Si un Estado
Se o Estado no que fai ese investimento directo decide expropiarlo, pois ten difícil reclamar, como reclama, dado que é unha empresa estranxeira e por lo tanto os gobernos son hábiles facendo isto, pois pode decir que tú estabas ali depredando non sei que, non sei canto, pois no país local tes difícil defender ao final os teus dereitos de propiedade, é dicir, aquelo era teu, e o goberno te expropiou. Mencionaba antes que o que lle aconteceu a Repsol hai uns anos en Argentina. De todas formas, as empresas si tamén teñen mecanismos, son quen de defenderse, porque temos un caso en Vigo moi recente que é o da expropiación de Vieira Argentina, que Vieira conseguiu revertir esa expropiación tanto por os seus medios como conseguiu demostrar que realmente a súa xestión era mellor que a do Estado, que botou a ruína a empresa nun ano que activou o Estado de Santa Cruz, e agora, pois, Vieira conseguiu reflotar con un socio local a empresa, o sea que as empresas si fan ben as cousas si que son capaces de enfrentarse aos estados por si mesmos. Sí, efectivamente, este é un tema que ademais entre os economistas é controvertido, non está claro si, por exemplo, esa caída que observamos durante nos últimos decenios no número de expropiación por parte dos gobernos ten que ver co mecanismo de arbitraxe que é o ISDS, que é o que estaba descrito na transparencia anterior, ou ten que ver con outras cousas, con que existen seguros e as empresas tamén se poden asegurar frente a estes riscos políticos, que tú mencionabas co caso de Vieirasa. Podemos pensar que é un problema máis acuciante en países en desenvolvemento, e que este é un tratado, o TIP é un tratado que trata de acordar entre Estados Unidos e países europeos, no que en principio os tribunais de xustiza, pois podemos pensar que son os tribunais máis independentes e eficaces que os de outros países. Sin embargo, chamábame a atención que nos rankings de independencia judicial que se elaboran no mundo, hai algúns países da Unión Europea que están colocados nese ranking por debaixo de Zimbabue en independencia judicial. España non é un país que poda, ademais, presumir de independencia judicial especialmente. É dicir, de todos os xeitos, facer un investimento igual que crear unha empresa ten o seu risco. O empresario, cando decide montar unha empresa, pode valorar ese risco, porque de feito hai rankings que valoran o risco país. Sí, exactamente. Entón, sobre eso é sobre o que pode traballar. Non cadra moi ben neste ámbito liberalizador, por un lado, que por outro lado se quera facer unha instancia nova de judicial para defender as empresas frente a estados que se supoñen compiten en igualdade de condicións e que son democráticos. Sí, xa digo, hai controversia entre os economistas, como vos decía, hai economistas que defenden que a caída nas expropiacións que podemos ver nos últimos decenios por parte de estados a empresas ten que ver, os defensores do ISDS din, esta caída ten que ver co ISDS, con que temos un mecanismo, un tribunal de arbitraxe neutral. Hai outros economistas que defenden que non ten que ver, e estos mecanismos de arbitraxe son prescindibles e teñen que ver con unha, que as empresas se poden asegurar mellor frente ao risco país. Dous,
que a propia competencia entre países fai que comportarse mal co investimento directo no teu país pois non de réditos, non? Se tú expropias as empresas que veñen a implantarse no teu país, pois o que vai acabar pasando é que non veñan máis, non? E entón irán a outro lado, irán a outro país onde non os expropien, non? E que estos mecanismos, por así decirlo, alternativos son os que explicarían a baixa expropiación, máis que o ISDS ou estos mecanismos de arbitraxe internacional, e que, polo tanto, poderían ser prescindibles. Foucault, corríxeme, pero eu vexo máis que frente a expropiacións, no? Que son cousas máis de países latinoamericanos ou como nos casos que citábamos, que o conflicto hai, os críticos con este tipo de tribunais tamén, é que se pode facer unha demanda contra unha lei que o Estado decida, que o seu Parlamento decida libremente aprobar, e que unha empresa poda rebatir unha legislación nacional, aínda que cada vez temos menos liberdade para legislar, porque xa o fai a Unión Europea. Vamos. Efectivamente, é que por iso digo que o trasfondo de todo isto, porque é moi difícil distinguir entre isto que acabas de escrever, non? E que eu faga unha lei para expropiarte, non? E en vez de expropiarte directamente, fago unha lei que fai que a tua licencia de actividade expira. É moi difícil, non? Onde está a liña e claro, pero claro, isto tamén pode permitir que as empresas xoguen con estas cousas ao seu favor, non? E entón é moi sutil a liña entre que unha empresa rebata ou discuta, consiga botar abaixo legislacións e que en realidade esas legislacións sexan trampas para conseguir expropiarte dunha forma indirecta. De feito, as conflictos entre estados e empresas máis frecuentes nos tratados de libre comercio en vigor teñen que ver non tanto con expropiacións, que son máis propias e como vemos foron caendo moito nos últimos decenios, con conflictos de ese tipo, de que me revogaches a licencia que tiña e isto, pois, sinto que viola os meus dereitos, ou tamén é moi típica o conflicto entre a empresa e o Estado, que ten que ver con que beneficiaches, estás favorecendo coa túa legislación, coa nova legislación que acabas de crear, a unha empresa competidora miña e que é local. Ese é o tipo de conflictos, pero por así, o que quero dicir é que son casi imposible de evitar este tipo de conflictos entre cando un vai a comerciar, cando un internacionaliza as súas vendas, non? Hai dous asuntos que preocupan moito. Falábamos onte deste tema. O capítulo alimentario, de que xa falaches un pouco da... Sí, o fondo deses debates creo que sigue sendo o mesmo principio, que é o principio de precaución que guía a regulación en Europa e que eu, personalmente, creo que debe ser abandonado o antes posible. Porque, bueno, pois é o que está no fondo cos medicamentos e cos transxénicos, que son produtos alimenticios, non? O que está no fondo é isto, non? E a cuestión é si
é posible implementar unha regulación que, en vez de estar basada no principio de precaución, de que si de isto non sabemos, pois non está prohibido, todo do que non saibamos o prohibimos, non sabemos se isto pode ter efecto ou non, e o prohibimos, pois pasar de ese principio a un principio no que se base máis en probas científicas, máis cun maior rigor científico, porque o principio de precaución non é un principio científico, é o que está no fondo. Perdona. Bueno, no explico mucho cómo va. Perdón, primero. Sí. Gallego, pero no soy de aquí. Por ejemplo, lo del principio de precaución, no sé muy bien hasta qué nivel se llegan a aplicar el principio de precaución, ¿no? De no utilizar una tecnología, una innovación, hasta que no certifiquemos que es segura para la salud humana. El caso que has comentado antes de las vacas locas, quizás si se llega a haber aplicado el principio de precaución y antes de empezar a alimentar animales herbívoros con carne procedente de otros animales, podremos haber evitado ese problema, ¿no? Quiero decir, si se llega a haber evitado, se llega a haber testado científicamente, objetivamente, que alimentar a vacas con ovejas, con una serie de proteínas que tenían alteradas los superiores, nos habríamos evitado eso. A ver, ese problema, vamos. Hay otro caso, por ejemplo, que es el de las hormonas en acuicultura, que en Estados Unidos es legal utilizar hormonas de crecimiento para alimentar truchas o salmones. En cambio, la Unión Europea está prohibido. Las hormonas se ha demostrado que, por ejemplo, los anticonceptivos que toman las mujeres de sus mujeres están afectando a los peces de los ríos. Es una cosa que está científicamente demostrada. No sabemos en qué grado las hormonas de crecimiento a día de hoy pueden llegar a afectar a la alimentación cuando nos alimentemos con esas hormonas. ¿Qué consecuencias van a tener? Creo que es bueno que de momento se esté paralizando la producción de trucha con hormonas hasta ver científicamente qué consecuencias va a tener. El ejemplo de los transgénicos, que has puesto ya numerosas veces, está claro que a día de hoy no se ha demostrado que la tecnología en sí sea perniciosa, es decir, el hecho de que tú alteres el material genético de ciertas especies no se ha visto que tenga unas consecuencias sobre nuestro ADN, por ejemplo, nos llega a generar unos problemas. De todas formas, cuando se comercializa cualquier producto transgénico, lleva detrás unos estudios científicos que son muy costosos y que se han elaborado a lo largo de muchos años. Es decir, es la propia, en este caso, la propia ciencia, la propia tecnología la que se está autorregulando, ¿no? No, exactamente, tú me entendes a mí, non? Si te sí, yo me entiendo. Nota que o exemplo das vacas tolas onde se aplica o principio de precaución é aquí en Europa, non nos Estados Unidos, non? É dicir, el problema de las vacas en Europa surge en Europa, non nos Estados Unidos, onde do principio de precaución pasan completamente, non? É dicir, logo quizáis o problema foi onte, pero non que apliquemos o principio de precaución. Pero, con respecto ao das hormonas, vamos a ver, se trata de buscar seguridade alimentaria para as persoas, non? Que as cousas teñan efectos sobre o medio ambiente, bueno, pues eso é un problema, pero é algo que sucede continuamente, é dicir, que algo teña un efecto sobre o medio ambiente non pode significar que ten que estar prohibido. Os coches teñen efecto sobre o medio ambiente, non? E non os prohibimos. Outra cousa é que tratemos de que as tecnologías se melloren, etcétera, pero non... que unha cousa do que está preocupadas esas comisións que son as que se ocupan de autorizar un produto ou outro é sobre a seguridade alimentaria en persoas, non? Tú mencionabas antes que efectivamente, como as regulacións son tan duras en Europa, son tan estrictas, os estudos científicos que teñen que pasar os produtos transxénicos ou medicamentos son tan custosos
non? Pero son tan custosos tamén porque as regulacións son super estrictas. E entón que efecto se produce? Se produce o efecto de que as innovacións nesos campos se concentran en grandes empresas, en empresas gigantescas, porque as empresas pequenas non son capaces de afrontar esos estudos tan custosos. E isto tamén é un efecto, isto tamén é un efecto que non é menor e que reduce, de alguna forma está reducindo a competencia nesos sectores de innovación tecnolóxica en fármacos, medicamentos ou transxénicos, por exemplo. Son grandes empresas, non? Son capaces de levar a cabo os estudos científicos que se lle requiren para poder comercializar un deses produtos, non? Iso non é bo para a competencia. Bueno, antes, cando tengo que preguntar pero creo que era unha cousa con as vacas tolas que non é verdade o que estaban dicindo aquí. As vacas tolas xurden polo problema da economía liberal, sinto por ti, en Inglaterra de Margaret Thatcher, que botou a 2000 veterinarios á rúa e non se fixeron inspeccións da legislación de como había que fazer os piensos. Entón, as fábricas corruptas o que fan é as grasas animais, mezclan, melazan o penso e entón iso é o que chegaron os pións. O sea, non é un principio de precaución, todo o contrario, por non haber control administrativo, xeráranse os pións. De feito, cando chega despois Tony Blair, a primeira cousa que ten que facer para superar todo iso é como crear máis postos de traballo veterinarios oficiais ingleses cando estaban por non crear postos. Eu o que quero é para vigilar a quen? As fábricas de piensos. O problema está aí, non iremos para a boca, está demostrado, publicado en redes científicas, é un problema de non control. Non é de precaución, despois cando tocan os transextos contos o que é de precaución. Non estamos tan en desacordo porque o que eu estou dicindo é que iso non ten nada que ver co principio de precaución. Con as vacas tolas non tuvo nada que ver co principio de precaución. Non é precaución, é non vigilancia. Bueno, esta é a parte que nos salta porque se non nos acabamos, non? Frente á esquerda antisistema que oponse o TIP e quere que non se aprobe nada, hai a posición socialdemócrata que trata de que o TIP salvagarde pois unha serie de principios como o que mencionaba antes, ou a agricultura, non? Falase nas posicións dos socialistas europeos, por exemplo, de que a agricultura terá un tratamento específico, ou ábrese a porta que algúns produtos agrícolas de forma así xenérica, de tal forma que ao final podan ser toda a PAC a que se cole por aí, pois quede salvagardado da apertura comercial. E eu digo que iso é peor que non aprobar, que non facer ningún tratado. E por que o digo? Porque Europa xa leva uns cantos decenios padecendo o que eu chamo a crise europea ou un período de estancamento importante. Fixadevos, aquí para ilustrar o que quero decir, aí tedes representado o cociente entre a renda per cápita francesa e a renda per cápita dos Estados Unidos. Collín a Francia porque a Franza é un dos países do núcleo duro da Unión Europea. Quero representar en Francia a Unión Europea. O cociente entre a renda per cápita francesa e a estadounidense pois é esa liña dende o ano 1950, se non me trabuco. E para interpretarlo ben, cando esa liña medra, isto significa que a renda per cápita francesa achégase a estadounidense. Ese cociente multiplicamos por 100 é unha porcentaxe. E entón o que esa liña representa é a porcentaxe que a renda per cápita francesa representa da renda per cápita estadounidense.
vale? Se vos fixades na gráfica, vese con bastante claridade o que lle acontece a Europa dende nos últimos decenios. Fixadevos, dende o ano 1950 até o ano 1980, e aí, como sodes xente socialdemócratas, que se xades socialdemócratas estaredes ben educados, non? Saberedes interpretar feitos históricos, non? Que aparecen nesa gráfica, non? Bueno, pois fixadevos, dende o ano 50, a posguerra, final da Segunda Guerra Mundial, até principios dos 80, a renda per cápita francesa iba como un cohete, non? Alcanzando a renda per cápita estadounidense. Os números non chegou a representar máis do 75% da renda per cápita estadounidense, a renda per cápita francesa. Ben, nos 80 este proceso se acabou, e isto é o trasfondo que vos decía antes. Este é o trasfondo do TIP. A min tampouco me resulta casual que o TIP se lle ocurra impulsar un tratado de libre comercio no ano 2013, non? Cando estábamos saindo, non? Algúns países europeos estaban saindo da crise de débeda, non? Que padecimos todos, non? Eu imagino que nas cancillerías europeas pois alguén dixo haberá que facer algo, non? Porque con estes niveis de débeda que ten España, non? Que todos sabedes que ten España, que ten Grecia, que ten Italia, que ten Bélxica, pero que tamén ten a Franza, non? Con estes niveis de débeda pública e este crecemento económico tan paupérrimo, isto non aguantamos moito tempo. Claro, estas cousas non poden ser discursos de ideas ausentes. Ten que haber argumentos e alternativas para dicir, miren ustedes, non vamos a recortar nada, vamos a incrementar os impostos desta maneira e vamos, por lo tanto, a reequilibrar as contas públicas e vamos a poder incurrir en gasto público. Claro, se eso non se fai, o resto é unha literatura demagóxica que nos coloca outra vez os pés dos cabalos. Con esa posición, a esquerda perde todos os días a autoridade política e perde credibilidade. Eu creo que perde especialmente a socialdemocracia, porque eu quixen ser generoso, pero non reservei o término socialdemocracia como se fose un patrimonio exclusivo dun determinado partido, un grupo partido de esquerda. Digo, a esquerda para ser xeneroso, a esquerda ten que rexenarse. E a socialdemocracia realmente é a base onde se pode elaborar un programa creíble como alternativa a unha fórmula moito máis exigente. Por que o digo? Eu creo que esa crise ou ese estancamento ou ese esgotamento de Europa que trataba de amosar, creo que é o que está detrás da crise da socialdemocracia ou dos partidos socialistas europeos. Por qué? Porque fundamentalmente a construcción europea, a construcción do estado de benestar é un proceso, falábamoslo antes, non? É un proceso dirixido pola alianza entre a socialdemocracia europea e a democracia cristiana europea. E entón ese modelo social e económico europeo en realidade é un modelo socialdemócrata. Era o proxecto, por iso digo, era o proxecto socialdemócrata. Na medida en que se esgota ese proxecto, daí ven a crise do socialismo europeo, que ten que, e hai que falar, decir as cousas como son, ten que enganar, ten que mentir, decir que vai facer unha cousa e despois chega ao poder e non a fai, non? E Hollande, eu me lembro cando gañou as eleccións Hollande, iba a facer, era a esperanza da esquerda case mundial, non? E hoxe pois é un gran fracaso
nese sentido, porque é que é legítimo pensar que o Estado é menos eficiente que a empresa pública, pero eu, desde logo, estou en unha posición distinta. Xa digo, hai que felicitar por a forma de levarlo. Moitas gracias por a información que aquí recogemos. Gracias a ti. Sobre o que mencionas da transparencia dos parlamentarios, ese é un tema confuso, porque cando falan dos parlamentarios, o que algunha vez teño escoitado é que os parlamentarios queren ter acceso ás actas das xuntanzas, non? Claro, é que eu non coñezo ningún proceso de negociación onde sexa tan público como para acceder ás transcripcións casi literales do que ali se di, non? Un proceso de negociación pode ser transparente. Eu, francamente, convídovos a visitar a páxina da comisión, na que o grau de detalle é espectacular. Non sei se non lles deixan acceder ás actas, pero vamos, tachar por isto de non transparente a negociación me parece un exceso total. En canto ao do ISDS, dixen antes, é controvertido, non está claro, dende logo entre os economistas non hai unha opinión unánime sobre que é mellor, se debe haber un tribunais desa natureza ou non. O que está claro, o que ten que haber é seguridade xurídica para os dereitos de propiedade das empresas ou das persoas. Ten que haber seguridade xurídica sobre isto, e do que se trata é disto, de ver como se dá seguridade xurídica como se protexe a propiedade privada da xente. Pero isto é que protexer, porque senón é imposible facer investimentos directos, non? Eu xo mandes miña Rajoy, e que vou facer? Eu sou socialdemócrata, pois xo dá gracias a ti, como notas se chega que é legitimidade, e moi ben, por lo menos me dá un botín. De todas formas, eu hai cousas que non foron como este, porque supoño que é máis atado do que antes que a mí, na exposición, non a crítica, sino unha forma de expoñer o que parece que acaba facendo máis anti-tratado. E vou explicar por qué. E hai cousas que penso que tamén, se eu penso que é importante, tal como está a relación de forzas económicas do mundo, o que está facendo China, vai ser o gran xigante comercial, con moito India queira e tal, bueno, pois non nos vai quedar máis remedio que entendemos con Estados Unidos, pero tamén, eu digo, non hai calquer precio, non hai calquer precio, que diz, que dirán os americanos seguindo o noso xeito? E que dicimos nós seguimos o deles, non? Nós tamén somos un pouco hipócritas, non? Eu vou de pantalóns vaqueros, escoito rock, e todas estas cosas, e a xente con hamburguesas, eu non, gracias a Dios, pero aí somos hipócritas, entón os americanos é un pouco hipocresía. Pero vamos ao que quería o Marcas. Primeiro que eu quería que corrixirades, e tamén a prensa, porque para mí é moi importante que non se fale de transxénicos. Non me gusta a palabra transxénicos. Hai que falar de organismos genéticamente modificados ou modificados genéticamente, pero non transxénicos porque todos estamos aliados. En canto aos cultivos, non é certo todo o que estivo, o Instituto de Investigación, eu fui un membro da Comisión Nacional Española de Biotecnología, e hai bastante máis de 13, 14, 15, hai desde o que pasa que os americanos, por moito que digan, non poden presumir que fan isto todo cando facemos os indios os demais. Alemania, Inglaterra, Francia, todos facemos. Por exemplo, os porcos que quitan carne contra con insulina para diabéticos e demais, cousa que non está avanzada. O que pasa é que eu como galego si me apoio aos cultivos transgénicos. Por unha razón moi sincera, en Galicia é un dos mundos onde quedan millos autopolinizantes, se ponemos transgénicos, non os depillan, e para mí a biodiversidade é importante. É moi importante. A parte que hai os transgénicos, eu salimos, non salimos aquí, ninguén vai dicir, non vai. Toda esa alegría que me levo contra o Monsanto, porque non está, o sea, se confundiron, se van do día de Aragón, que hai plantadas 140.000 hectáreas, están indo, gracias a Aznar, que foi o único que defendeu que se puxera, de verdade. Foi o que defendeu que se puxera, que en Alemania e en Francia nos prohibían. A mí non me cabe aos transgénicos é por que non os americanos se negan a que se poña a palabra leva transgénicos na etiqueta.
Sencillo, decir a verdad. É que pasa algo por decir a verdad. Despois, en canto ao principio de prevención, tamén digo, o DDT que, como non houve principio de prevención, canta xente morrer por DDT. Eu creo que aí é o sitio centro europeo, son moi europeo, moi europista, e todo ese principio de prevención, ao mellor nos pasamos, vale, podemos pasarnos, pero tampouco ningún. E claro, aquí o principio de prevención é que os laboratorios americanos, onde se meter tampouco tamén un montón de produtos novos e probas e os xenéricos que se apareceron. Entón, bueno, vimos en Galicia a renta per cápita é 60%. Aquí me lembra un pouco, cando ti estás exponendo o de Suecia, todo isto, o da India, non? Pasa a un 8% en relación con Estados Unidos. Partindo dos, en fin, somos pobres seguindo sendo pobrísimos, en vez de $2 pasan entre $2,5. Sí, pero que antes iban a peor, Sí, tamén gracias a Inditex e demás que montan a Italia. O sea, non somos americanos, tamén somos europeos que están montando, explotando. Todo ese problema de fotos que ahora van os chinos, tamén é certo. Entonces, eu penso que todo eso temos que encaixarlo, entendernos. Eu sei como sou dentro, non? Aquí viva a libertad total. A libertad total, e tamén xa, quero o problema do que dixo este señor agora aquí ao final, non? Do ISDS, que agora chama ISDS, agora chama ICS, non sei cambiar o nome porque non me soa ben. Non, porque a proposta europea é distinta. Non, eu xo en Galicia, non? Que é a Alcoa, americana. A Alcoa, é máis unha empresa, tampouco invento nada. A Alcoa amenazou 50.000 veces unirse, e depois quere que lle quite unha lei anti-expropiación, joder, pero se amenazan con irse, que non vai, que non tengo la corriente, cando faltou con Aznar regalou ya a esta empresa americana. Entón, eu penso que todo eso temos que consultar. Non é. Vale, eu me alegro de escoitar... Mira, a SAP, falando de Suecia, SAP quebrou. Sí, claro. Quebrou. O Estado sueco non fixo absolutamente nada. Yo sei, non... Eso foi parte tamén do proceso de reformas. Non salvar, non rescatar a nadie. Volvo, Mercaura, os chinos, agora... Sí, pero buscaron... A ver, isto, o goberno sueco buscou a que de SAP non tuvo que colocar. Intentamos con Renault, non lle funcionou. Eso que pasa aquí por aí, non sabe, meu primo Alberto non sabe onde te buscar. Non gastaron un euro, unha coroa, en ninguna empresa. En rescatar a ninguna empresa, a nadie. No, pero os cartos se gastan de moita forma. Se gastan facendo as xestións. Os chinos puxeron por tanto o goberno sueco. Se non mira ni a fondo. Mira, hai un chiste, que sea unha chista de Gila, que decía, que tal su señora? E Gila, comparándola con que. Entón, claro, vamos a compararnos todo. Está moi ben, e eu sigo dicindo que temos que entender os americanos. E hai que buscar unha solución, porque, por exemplo, Melinda Sanluís, que seguramente sabes quen é, que é a portavoz de publicitísimo, pois di que no rollo público americano, non falamos, podía ser unha muller que non estaría con os árboles, os socialdemócratas. Di que os americanos van a perder máis que os europeos, que tamén están en contra, o sea, aí, por eso penso que sí ten que haber un punto de inflexión. Pero nin todos somos tan bons, nin os socialdemócratas como nosotros somos tan malos. E o Estado de Bienestar está aí, e a mí o que me asusta é que vivimos nun sitio que é a Península Ibérica, aquí incluído Portugal, e o xeito de vivir, o xeito de fazer cousas me asusta a hora da libertación. Claro, a educación da xente é moi importante. Nos países corruptos, uns índices de amiguismo, tipo a mí, en Estados Unidos, eu non sei como estudiar xiste, pero sei que na universidade aquí as plazas se fan, verdad? Pero na privada máis ainda. Aquí, pero nos Estados Unidos, na privada entras con un pouco currículo. Pero aquí non. Bueno, outros son sistemas de selección e de xerar incentivos moi diferentes de logo estadounidense ou... E un apunto era nada máis, o son de padrón, me afecta un montón das de os. E o das de os, a verdade que é unha cousa que non sei como plantexar, non sei como a minha muller de como plantexar. A mí, o sendo de padrón, me cabía un montón que o Corte Inglés gaña menos de padrón feitos onde pillar por detrás, en Toledo. Entón, claro, para que temos a de os que están de Toledo. Outra cousa tamén aquí, estes grandes vendedores de viño de Cambados que fan a festa do Bariño nunca fixeron a festa do Bariño veces e siguen chamando a Bariño. No Valle de Tuscan, en California, hai plantadas o doble de hectáreas que hai aquí na de O, e a Bariño, de cepa a Bariño, e no Australia o mismo. E
Entonces, bueno, cando veñen a baliños baratos, se nos gran agricultura, é un problema de planteamento. Pero Francia deixa o mismo fora do TTIP, España non. E o gran problema dos negocios vai nos plantexar. Eu decía que o peixe pesca. Non sei, cada país pode plantexar o seu. E eu quero decir, ao final pode quedar tan desvirtuado. Non quedou o viño, non quedou el jamón español, coño, el jamón ibérico, ni eso. Ni quedou. Entonces, bueno, me asusta que na Rioja e na agricultura, sí, nós salimos perdendo. Salimos perdendo. E non me digas, por moi liberal que seas, se non, falamos fora, No, a agricultura está subsidiada moitísimo máis a americana, que a galega, pero moitísimo máis. Estou de acordo, sí, nos dos lados. Dous a un respecto a Galicia e un 5 a un respecto a francesa, por exemplo. Entón, claro, eso é o que traballo na agricultura, que é o que sei, o que máis sei, pois me asusta un pouco, porque as axudas, sobre todo, que fan a exportación. Países con fama, claro. Lo que estamos falando é de suprimir estas cousas, de eliminar estas cousas aquí e lá. Eso ainda non cheguei a ler a página, se testigo non cheguei a ler. Cando van a poñer, cando ven esa película? Eu, botando un pouco o tip, decía, falaba con Dani e con Pedro ao principio que non son moi optimista, eu non creo que se vaya a firmar nunca este tratado. Es decir, o que ten prisa, o que quere firmar o asinar o tratado de Obama, porque, bueno, está no último ano e os últimos anos os presidentes americanos queren pasar a posteridade e entón se dedican a facer cousas como, bueno, que levantar o embargo a Cuba, o de Irán, agora quere firmar, va a firmar o Transpacífico, ese sí que dá tempo porque o teñe moi avanzado, pero o TIP non lle vai dar tempo. E o que ven detrás, polo lado republicano xa dixo que nin de broma, e Sanders dixo que nin de broma, e Hillary Clinton non parece moi entusiasta deste asunto. Un momento de unha crise humanitaria internacional tan tremenda, onde estamos falando precisamente do tránsito, non de cousas, sino de persoas que realmente, agora mesmo, as dirigentes estatais, supraestatais, que terían que estar pensando como resolver estes problemas, están pensando a ver como circulan os amendoíns tocados ou sin tocar, me preocupa pouco. Creo que hai outro tipo de preferencias, de atención, e a economía está para eso, a economía real fala de como subsanar a fame e a carencia de produtos fundamentais e alimentarios. Porque isto é terrible, isto está aí, que non queramos verlo. É o que máis vexo. Pero que estamos falando deso, Non, pero estamos falando deso. Eu sí falo deso, porque realmente é a miña preferencia. E a de moita xente, se somos que realmente trasladalo. A mí agora mesmo, que non me preocupa, porque eu son un privilegiado. Eu, é mesmo unha persoa parada e casi sin alternativas dentro do Estado español. Siguen sendo privilexiados, precisamente como consecuencia dun modelo de sistema socialdemocrático. Curiosamente, somente hai 3 estados no mundo que non son socialdemócratas, que non quere dicir que non estesen gobernados moitos estados por non socialdemócratas, pero implementando políticas socialdemócratas. E somente hai 3 estados: Canadá, Estados Unidos e Australia. Non hai máis estados que se movan fora da socialdemocracia, sesa que sesa a súa dirigencia. Evidentemente, hai que pensar nas persoas. Debemos seguir pensando nas persoas, porque os problemas das persoas non están solventando. Non estou falando das persoas que ni siquiera teñen oportunidade de estar deitadas nun campo de refugiados que ni siquiera é campo de refugiados. Chegamos a expropiar os campos de refugiados. Mira tú onde estamos, que estamos a falar de que se poden ver as burras preñadas de América ou preñámoslas aquí. Notade que, a pesares de todo isto que falamos a pesar do estado do noso estado de benestar, non? Na actual crise humanitaria, que hoxe en día se pode decir que Europa está enfrentando unha auténtica crise humanitaria, non? Ese millón de refugiados que no ano pasado, non? entraron en Europa e que están aí
as portas en Grecia e en Turquía tratando de entrar, resulta paradóxico, é moi significativo que onte leía nun xornal que a Xunta de Galicia ten preparados os pisos para acoller os refuxiados que esperaban que viñeran entre maio e xuño, entre 15 e 20 refuxiados esperaban vir. A noticia non era capaz de precisar cando iban vir os refuxiados, non sabían cando iban vir. 20, 15 refuxiados, temos preparados pisos para 15, 20 refuxiados e están baleiros. Aquí non queren vir. Aquí non queren vir. Hai 1 millón de refuxiados entrando pola fronteira. Entraron o ano pasado. Están ali as portas de Idomeni. Idomeni xa os botaron de Idomeni, pero en algún sitio estarán. E entraron 1 millón en Europa. Aquí non veu ningún, prácticamente. A España, non sei, algún debeu vir, pero moi poucos. Aquí non queren vir. Onde van? Onde queren ir? A Suecia. A Suecia sí queren ir. A Inglaterra. Ao Reino Unido. Ao Reino Unido queren ir. Justamente isto enlaza con outro tema crucial para Europa, que non falamos porque non ven o caso, que é a posibilidade de que o Reino Unido se pire da Unión Europea. Coincido tamén coas bondades, tamén cos problemas, pero tamén coas bondades de TTIP, e con unha postura a priori favorable á aprobación do tratado, creo que o modelo que ti expuxeches, no sentido de confrontar o modelo europeo socialdemócrata co modelo liberal, eu creo que a mellor é un pouco brusco para plantexalo así. É dicir, os liberais tamén participaron na construcción do Estado de Benestar Europeo. Tamén participaron, non son socialdemócratas e os democristianos. E dentro do que é o mundo liberal, moitos defendemos posturas, eu me considero social liberal e defendo posturas, e creo que é compatible unha desregularización dos mercados con determinadas políticas que favorezan a igualdade de oportunidades. A ver, o liberalismo tampouco se entende todo da mesma forma. É dicir, a perspectiva social liberal tampouco está tan longe da socialdemocracia en moitas cousas. Eu, polo menos. Tamén concordo en boa medida que listir, con favorecer a competencia en sectores. Por exemplo, que pode haber o cheque escolar que ti comentabas, que pode haber unha competencia, eu estou de acordo con eso, que se entre competencia o público e o privado, de determinados sectores. Eso está claro que beneficiaría a sociedade no seu conxunto, por lo que non beneficia a sociedade é o monopolio, sobre todo de determinadas cousas. Pero a partir de aí, eu creo que cambiar de un modelo a outro tampouco vai ser unha tarefa fácil. E creo que os modelos son conciliables ata certo punto. Creo que o modelo europeo de benestar tamén é un modelo único no mundo que non teñen en outros lados. E tamén en Europa hai cousas dese modelo que son aproveitables. Non é dicir, este modelo non vale e pasamos a outro modelo diferente. Eu estou a favor de pasar a un modelo diferente en determinadas cousas, pero creo que hai outras que tampouco son incompatibles con unha praxe liberal. Entonces, insisto moito en que ningún modelo social, moito menos político, é viable se que teña unha infraestructura económica que o faga viable. Digamos, o Estado do Benestar surde despois da Guerra Europea, naturalmente, porque, insisto, había posibilidade de gasto do Estado, había enerxía barata, e cando se empezou a consumir esa enerxía, había dinheiro barato, porque os petrodólares tiñan que vir aos bancos europeos. Por lo tanto, había capital, había enerxía e había capacidade de gasto por parte do Estado. Subimos a vida. Pero hoxe non temos enerxía. Francia leva 2 días en folga e botan manda reservas de petróleo. É dicir, tan quebradizo o sistema que dan unha bala aos sindicatos e fan entrar en crisis naturalmente o Estado. Cal é a consecuencia para os traballadores franceses, para os sindicatos franceses, de colocar neste momento en crisis a Francia? Está en crisis a socialdemocracia desde que, como non xa falou da crisis fiscal do Estado, que é permanente e galopante. E, por tanto, esa situación hai que poñerlle de alguma maneira costo. Pensamos os políticos, os ciudadanos normales, que
É suficiente con reclamar o estado de benestar a fortiori. Non é posible un voluntarismo político tan alicorto. Non podemos reclamar a fortiori un estado de benestar se non estamos dispostos a aceptar os costes. E agora hai que desplazar o énfasis do gasto do Estado, insisto, ao consumo privado. E para consumir hai que ter un mercado amplio, hai que ter un produto máis barato e competitivo. Que este é o proceso grande que está cambiando. Por lo tanto, claro, o voluntarismo dice, non, que nós somos partidarios do gasto do Estado e somos partidarios do estado de bienestar. Eso non basta ni sirve para nada. ¿Dónde está o modelo económico que poida soportar o voluntarismo político e dicir, señores, vamos a garantizar salarios, vamos a garantizar servicios, vamos a garantizar dependencia, e ainda que ahora vivamos hasta 90 anos, vamos a xubilar aos 60, pero vamos, é que non hai capacidade de creer que o Pacto de Toledo pode resolver esa gran contradicción. Se ahora duramos hasta 90 anos e nos xubilamos aos 60, digan ustedes como financiamos as pensións cando non hai ni siquiera un crecimiento demográfico de como se chama, que sostén a cuestión. De reposición. Claro. Entonces, non temos población, non temos, é inviable. Por lo tanto, a política ten que empezar a pronunciar discursos donde a retórica non sea o único valor. E entonces o discurso das ideas ausentes hai que sustituirlo por alternativas, máis que acusacións e descalificacións. Sí, Suecia aplicou recortes, se o quere, efectivamente. Suecia equilibrou as contas. O déficit sueco é 0, algo do PIB. Pois hai que pensar en facer cousas así. E España, bueno, non falamos de España, non? Pero que España sigue prolongando un engano, non? Que máis tarde ou máis cedo volve a sair. España non é certo que é certo que fixo recortes, pero non é certo que este equilibrando as contas. E isto, tarde ou máis cedo, volve a sair. Pero bueno. Teñes aí. Non estou de acordo contigo, Foucault. Creo que o TIP sí se vai acabar. O TIP é irreversible. O que sí, probablemente non sexa un período de tempo curto. Se non é agora, será dentro de 10, ou dentro de 15 anos, ou dentro de 20. Pero un TIP é a corrente da historia. Ir contra un acordo de libre comercio entre a Unión Europea e Estados Unidos sería ir contra a historia, e iso creo que é imposible. O gran problema será que as condicións nas que negocia Europa dentro de 20 anos, como un parque temático, prácticamente, serán probablemente máis difíciles que agora, pero que un día veremos un TIP, ou se chame como se chame, eu creo que é irreversible, entre a Unión Europea e Estados Unidos, e máis a por notar, porque xa tamén é un pouco tarde, no debate que surgiu así sobre a socialdemocracia sí ou non, que se boa ou mal, se intuitiva ou non intuitiva, eu son socialdemócrata. Pero cada vez que escoito cuestionamentos á socialdemocracia, te agradezco, e vexo a reacción que temos os socialdemócratas a defensiva como erizos, digo, efectivamente, a socialdemocracia ten un problema enorme que non afronta, e así estamos, ou así está a socialdemocracia en Europa e en todas partes. Mentre non entendamos que estamos de verdad, que non ofrecemos resposta a problemas do século XXI, e nos limitamos simplemente a repasar os logros da socialdemocracia na posguerra europea, que son evidentes, pero non só, como dixo Rosendo, da socialdemocracia, mentras nunha conferencia como de hoxe, o ponente cuestionando cuestións da socialdemocracia, ou reaccionemos como se nos hubiera cuestionado o celtismo. Eso te pasa. Mira, penso que hai unha certa alusión personal. Pois eu teño que decir que o tema da socialdemocracia, primeiro, que
eu o pensei que alternou durante o ano 46 ao 80, alternaron gobernos liberales e socialdemócratas. Sí, bueno, pero con políticas... Bueno, eu pensei que tal, bueno, en todo caso, que non, a mí parece que o positivo, e aquí en ese sentido a mí me agradoume a charla, é contrastar distintos puntos de vista, porque además eu creo que así é a mellor maneira de conformar unha opinión un pouco sólida. Se escuitamos só unha versión, pois é difícil, tal. Entón, a mí que eu estou pois un pouco nas antípodas de unha formación liberal ou de unha postura liberal, pero axúdame a entender as cousas e a poder debatir. Sí, varios mencionaxedes que efectivamente na Francia hubo gobernos de todas as cores, pero que o proceso, ese proceso de construción europea que mencionaba eu antes, ás veces se chama que foi guiado por un consenso socialdemócrata, un acordo implícito entre os partidos socialistas e as democracias cristianas francesas e alemana, no? E o consenso foi justamente o consenso socialdemócrata, o que se chama consenso socialdemócrata, ese estado social por eso é certo que o construíron xuntos, non destruían basicamente uns o que facían os outros, pero que ese modelo está quebrando, xa quebrou e creo que está quebrando e explica o que está pasando en toda Europa. Os Podemos en España, o Frente Nacional francés, os gregos, ese consenso está quebrando. Que me gustaría dar una pincelada que un tema que nos tocó aquí, que é o tema do plano fiscal e como está reportada a carga financiera, por exemplo, no Estado español, non? E que se fai para eles. E falo da inmoralidade e indecencia de quen debería administrar isto, a ubicación ideolóxica que teñen en cada momento, porque foron dous, sempre foron dous, uns outros un. Dentro dun modelo socialdemócrata foron demócratas cristianos, xa me gustaría, tamén hai, non houve, e socialdemócratas que non son os únicos, curiosamente hai máis, non? O Estado español é tanto peculiar nese sentido, pero tamén é peculiar na inmoralidade e indecencia no trato dos cuartos públicos e a carga financiera respecto da súa ciudadanía. Isto se pode cuantificar, pero se non é tampouco... Pero te refires á corrupción? Falo da corrupción, da evasión e de mirar de serio para eso e mesmo, de alguma maneira, como está subindo constantemente, o sea, o Estado español de todo caso ten un problema, en principio estructural, e claro que ten que ver ca crise humanitaria, non vai a ter. En principio, aquí. Bueno, pero esto aquí non se falou para nada. E claro, cuando a un lle ferro sangre dentro do corpo, porque me parece que as outras cousas son un tanto superfluas e asacentes, que hai problemas tan serios, verdadeiros dramas que está vivindo a xente, aquí, fora máis ainda. Que España ten un problema de corrupción generalizada, pois isto está claro. Pero creo que ten isto moito que ver con como é a forma do Estado, como é a forma territorial e como se artella o proceso político dende o sistema electoral até un montón de administracións que sobran. Bueno, ata aquí chegamos hoxe, foi moi grato tervos a todos aquí, dar as grazas a Galería Salgaderos pola cesión do espacio, moitas grazas tamén aos poñentes, tanto a Fuco como a Ana,
Bueno, quedaron moitas cousas no tinteiro, quedaron temas por tratar, organismos genéticos modificados, as relacións con China, as relacións con todos os BRICS, con Rusia, as relacións con India tamén, e bueno, o mellor máis adiante poderemos avanzar máis sobre estes temas, non? E máis nada. Moitas gracias.